O mercado castrexo leva boiro o pasado durante esta fin de semana. Postos de artesanía, a alimentación ou obradoiros tomarán o protagonismo ata o domingo. O Concello de Boiro somérxese un verán máis na cultura galaico-castrexa grazas ao seu mercado castrexo. Esta mañá arrancou unha nova edición desta cita que fai viaxar no tempo aos boirenses e as súas rúas decoradas para a ocasión. Xa levamos moitísimos anos facendo esta feira e estamos moi contentos porque ademais é un fin de semana que trae moitísimo xente ao noso concello. Durante todos estes días, dende hoxe, a partir da hora que arranca xa o comenzo da feira, hasta o domingo á noitiña, teremos os puestos de variedades, tanto gastronómicos como de obxetos, para que a xente poda comprar e disfrutar desta feira, acompañado, como sempre, de toda a hostelería que temos no noso concello, que sempre colaboran e dinamizan ca feira castrexa. Este ano encherán a Rúa Ponil preto de 40 postos, un número inferior ao de edicións anteriores. Había dificultades, un pouco de dificultades técnicas, pero a feira sigue tendo o esplendor de todos os anos. Como vedes, dá gusto ver a calle a estas horas, ás 11 da mañán, xa hai un montón de xente, está moi decorada a festa e a xente, está contenta de ter este evento un ano máis no noso concello, no Concello de Boiro. Invitamos a toda a xente a participar durante os 3 días, porque vai a ser 3 días espectaculares, o tempo nos vai a acompañar, así que poden disfrutar tanto do paseo pola Rúa Peonil como das terrazas que hai na mesma, e que veñan tamén a xente que está na contorna da comarca do Barbanza. Unha cita que é ineludible para moitos visitantes, pero tamén para numerosos comerciantes. Xente que leva entre 10 e 15 anos vindo a esta feira continuamente, porque ademais de que é unha feira espectacular na que a xente compra cousas, están moi contentos cos veciños e cas veciñas de Boiro, porque son moi amables e porque todo o que fan durante o fin de semana é moi ben acollido e gustalle moito vir ao noso concello. Me contaban onte á noite cando estaban montando algúns dos puestos, así que nós recibímonos, como non pode ser de outra maneira, cos brazos abertos. A todos os dos puestos, moitas gracias, e tamén aos visitantes que van a pasar, que sabemos que van a pasar a partir de hoxe polo noso concello. Un impulso máis para colocar a Boiro no mapa como un referente turístico. A plaza está chea, o noso concello está de moda, sempre o di o alcalde, Boiro está de moda, e así o sabemos. Tamén é verdad que temos moitísimas actividades. Creo, e vou decir, creo que me vou arriesgar, que é o único concello que ten 46 asociacións culturais que fan festa durante todo o ano. E no verán, triplicamos o número de eventos, porque, sin ir máis lonxe, a parte da feira castrexa, temos este fin de semana, que comenzan tamén hoxe, Festa en Comoxo, ou a Romaría de Neixón e citas deportivas como o 40 aniversario do Abanqueiro ou a regata da CT en Cabo de Cruz. Máis motivos se cabe para pasarse por Boiro e coñecer o mercado castrexo, onde ademais de postos de artesanía e comida haberá tamén obradoiros e animación de rúa.